Debe ser la primera vez nos dezanos que vamos por día en todo tiempo. Así que son los amigos Ali y Benito pueden estar tranquilos y hacer ese relatorio con tranquilidad. No podemos contar con Miguel Carretero, está en una estancia predoctoral en Londres, pero contamos con Alia Vázquez y con Benito Vilas, que nos van a hablar sobre la técnica fotogramétrica aplicada a documentación de arte rupestre galega y nuevas propuestas sobre bellos registros. Muchas gracias. Buenas tardes a todos, muchas gracias por la vuestra asistencia. Sobre todo queríamos agradecer a organización a posibilidad de participar neste 10º encontro arqueolóxico do Barbanza. Como ven, dixo o moderador, podedes ver nesta primeira diapositiva, vamos a falar un pouco da documentación da arte rupestre galega, esas novas propostas que se están levando a cabo nestes últimos anos, algunhas delas que xa viste despois pola mañán con Marcos Martinón, e tamén vamos a facer un breve repaso sobre os antigos rexistros para ver un pouco como era antes e como máis ou menos se está facendo últimamente. Como todos sabedes, nas últimas décadas o estado de conservación dos petróglifos se viu moi agravado. Desafortunadamente, tal é donde se atopan hoxendía, que como xa todos sabedes están no monte, e isto fai que estean expostos a múltiples factores que cada día afectan máis a este estado de conservación e cada vez se deterioran un pouco máis pois, co paso do tempo e con... E, bueno, lamentablemente, con algúns factores, como pode ser o vandalismo, que vos truxen o exemplo de... que este verán pasado en Rianxo, algún particular deixou a súa impronta, bueno, quiso deixar a súa impronta para o futuro e fixo algunhas pegadas neste petróglifo. Despois, outros factores que tamén poden afectar ao estado de conservación poden ser os modos de explotación forestal que basicamente están caracterizados pola agresiva remoción de terras e, por exemplo, cando se fan limpezas nos montes, a maquinaria pesada que se emprega para facer a limpeza pode afectarlo, sobre todo se pasa por encima deles, como este é un caso que seguramente todos coñeceredes porque foi moi sonado, saliu moitísimo nas noticias, que é un petroglifo de Campo Lameiro que cando se estaba facendo a limpeza, lamentablemente non se percataron de que estaba aquí esta rocha e a maquinaria pesada pasou por encima e as cadenas que ten esta maquinaria arrastrou parte da superficie da rocha, polo tanto se perderon algún dos motivos que aquí están nesta rocha. E despois, algún outros exemplos dos múltiples factores que afectan a súa conservación son os incendios forestais. Neste caso, que é un exemplo, como vedes aí, do Rosal, está moi deteriorado porque nesta zona houve moitísimos incendios que afectaron a capa superficial da rocha, é dicir, o calor que provoca o lume, máis o contraste da propia temperatura que ten a rocha, fai unha contracción que fai e crear, é dicir, que a capa superficial da rocha salte. Polo tanto, se perden parte dos motivos que, como vedes aquí, que hai un cervo que explicaremos un pouco máis adiante. Pois, debido a este deterioro que afecta ao estado de conservación, moitos investigadores se viron na necesidade de documentar un maior número, ou va a ser posible, en todos os petróglifos posibles para que a información chegue a futuras xeracións. Entonces, durante anos, se estuveron empleando diferentes métodos de rexistro, que son un pouco os que veremos aquí, e basicamente vamos a diferenciar entre antigos métodos que empleaban un contacto constante coa superficie gravada no momento de facer o rexistro. Hai que ter en conta que para estes métodos a experiencia do propio investigador tamén vai influir para rexistrar máis ou menos gravados, é dicir, un investigador que este máis experimentado en ver
Bueno, é dicir, que está constantemente vendo gravados e vai a ser máis doado ver máis ou menos motivos e tamén definilos, porque seguramente en algún momento vos vistís algún calco, no que está, se está realizado por diferentes investigadores, vai a haber un, a veces suele haber mínimos ou bastantes cambios, vamos. E, ademais, tamén o proceso en campo nestes antigos métodos é moitísimo máis lento fronte aos novos métodos que se están empregando agora. Que, ademais, estes novos métodos son sen contacto co panel, que axudaría a súa conservación fronte a estes antigos métodos. Ademais, permiten obter unha documentación máis detallada. Ademais, é un programa que xa che dá saltando os surcos, polo tanto hai menor susceptibilidade por parte do investigador, e vai ser un proceso moito máis rápido en campo, pero vai a requerir máis traballo de gabinete, vai ser un pouco un proceso máis lento en gabinete, pero máis rápido en campo. Agora vamos a ver un breve repaso sobre estes antigos métodos que moitos de vos xa coñeceredes. Simplemente traio algún exemplo, non é necesario explicar todo, nos detallaremos aqueles que son os máis empregados. Un dos primeiros que temos é o dibuxo a man alzada. O dibuixo a man alzada probablemente foi un dos máis empregados porque tamén implica un reducido custo, tamén é moito máis rápido porque simplemente un investigador chega ca súa libreta, un rotulador, un boli ou un lápiz, o que prefira usar, e fai un boceto, algún dibuixo do que está vendo. Despois, según foi avanzando o tempo, outros métodos van a ser máis empregados tamén porque o que implica é que vai a guardar máis información, sobre todo van a intentar os investigadores ter o que vendría sendo un resultado máis exacto do petróglifo, como pode ser este método, que o método de cuadrícula. Este método, como vedes aí, simplemente é superpoñer a rocha unha cuadrícula, neste caso unha cuadrícula feita con un cordel de 50 centímetros cada lado, e se ven moi ben os motivos, hai que ter en conta, porque ademais este método, que nun principio parece que non ten contacto, porque simplemente superpoñer un cordel, realmente sei que ten un contacto previo do investigador, porque realmente primeiramente pintou os motivos con negro fume para resaltalos e que foran visibles para el, para o ojo despois. Nun papel milimetrado poder obter a escala exacta do petróglifo. Actualmente das técnicas máis empregadas estaría o frotage, o calco sobre plástico, que se siguen empregando hoxendía, inda que o frotage en algunhas zonas, bueno, en algúns lugares está prohibido, porque realmente é un método moi daniño, porque no momento de facer o registro, este método que implica é unha constante fricción contra o panel. Por lo tanto, non axudaría nada a súa conservación, sobre todo se pensamos en petroglifos que podan estar moi deteriorados. Xa sería inviable levar a cabo este método, porque sería imposible de resistar porque se acabaría deteriorando moitísimo máis. Como ben se pode ver na fotografía, primeiramente, para levar a cabo este método denominado frotage, se colocaría un papel sobre a superficie, e despois, con un papel de carbón, se faría unha constante fricción contra ese papel previamente posto na rocha, e se van obtendo os motivos que ali están. O problema deste tipo de técnicas, unha delas sería a chuvia, porque se chove un mínimo, solo con que a rocha este húmida, xa o papel non se conservaría, se rompería, e sería imposible estar facendo a fricción, porque se rompería o papel, e ademais presenta problemas con superficies moi irregulares. Por la misma razón, si unha superficie é irregular, é imposible que se poda resistir con este tipo de técnicas, porque o papel acabaría rompendo. E despois, o calco sobre plástico, que é o dos máis coñecidos, e posiblemente moitos de vos o veríades, e en algún momento mellor pois tiveste esa oportunidade de ver algún investigador facelo. Este tipo de técnica require varias fases que veremos agora. É igual que en técnicas pasadas, se van a remarcar os surcos previamente, tanto de día e de noite, o investigador sempre preferiblemente vai de día e de noite para revisar a rocha en determinados momentos do día e poder
ver e comprobar que realmente non se lle queda ningún motivo atrás, é dicir, quere ter un rexistro máis exhaustivo posible. Por lo tanto, tamén a experiencia do investigador vai ser fundamental para realizar este tipo de calcos. E tamén vai a presentar problemas coa chuvia ou simplemente con que este a pedra mollada, porque como hai que superpoñer un plástico a rocha que vamos a ver agora, se está a pedra mollada se xeraría vapor, por lo tanto impediría ver o que hai na rocha. Ben, das fases que vos estaba comentando, primeiramente hai un previo pintado, despois se superporía un plástico e con rotuladores indelebles se pasaría estes calcos previamente pintados na rocha se pasarían ao plástico. Despois xa requeriría un traballo de gabinete, que sería recoller todos os plásticos que se extraeron do petróglifo, sobre todo se son evidentemente rochas moi grandes, vas a ter probablemente máis plásticos, porque casi nunca se suelen empregar plásticos moi grandes. E despois, unha vez fotografiado estes plásticos, se pasarían un programa que neste caso se empregou o Photoshop, e se unirían estes plásticos para despois facer un vectorizado e extraer o calco típico que vedes, que soledes ver. E despois temos a fotografía, que a fotografía tivo unha larga trayectoria, de feito se sigue empregando a día de hoxe. O problema da fotografía que é a captura dunha instantánea, é dicir, o testimonio de como se atopa o petroglifo nun determinado momento, é dicir, no momento de sacar a fotografía. Por lo tanto, a fotografía non é un método en sí mismo, senón que é un método de documentación gráfica. E a fotografía non se adapta a capturar os motivos que están na rocha. De feito, se vos vades a cualquier petroglifo e sacades unha fotografía, a non ser que haxa unhas determinadas condicións de luz, eses grabados nunca van a ser visibles para a fotografía. E isto, se hai algo que facían antiguamente, que como se fixo naquel método que antes dicen de cuadrícula, previamente se pintan os surcos, neste caso están pintados con negro fume, e o resto da rocha, onde non hai motivos, o pintarían de blanco para así exaltar os motivos e que estes sexan visibles a cámara. E tamén a fotografía se emprega moito de noite, é dicir, posiblemente se algún de vos foi algún andaina, normalmente se suelen facer de noite, porque a luz artificial permite xogar cas luces e as sombras para ir exaltando os surcos e que sexan visibles como podedes ver nesta fotografía do Monte Tetón en Tomiño. E tamén a foto nocturna permite facer fotos tan espectaculares como esta do petroglifo de Mogor. E despois deste repaso das técnicas, dos antigos métodos de rexistro, podemos ver que casi todos implican un contacto co panel, polo tanto se percibe, bueno, creemos que é unha necesidade de introducir sistemas de reproducción basados na mellora das técnicas fotográficas e de procesos de manipulación de imaxen. Boas tardes. Agora o que vamos a ver un pouco é precisamente a fotogrametría. A fotogrametría é a arte de convertir imaxes en 2D en modelos 3D, coa finalidade de obter as características métricas e xeométricas dos obxetos. É pasar de simples fotografías bidimensionais a modelos 3D. Pode ser a propósito, digamos, no sentido de que podemos ser nos mesmos os que estamos querendo facer un modelo 3D a partir destas fotografías, ou incluso temos experiencias, como está pasando en varios lugares, de o que se chama fotogrametría involuntaria, que con fotografías como podían ser as de Sobrino Buigas, pero bueno, neste caso nunca se fixo, pero con outros de outros investigadores, fotografías pasadas, que tamén se reconstruen modelos 3D a partir de estas. O bo que ten a fotogrametría, digamos, é que é un proceso relativamente barato. Non existe un alto custe. Conleva, como xa comentou Alia, un menor tempo de rexistro en campo, nos permite documentar moito máis rápido aquilo que temos no campo, inda que despois conleva un maior tempo de traballo en gabinete. Non existe un contacto co panel, isto é moi importante, porque precisamente fronte ás outras técnicas que tiñan esa problemática de que iba deteriorando pouco a pouco o petróglifo ou tamén tiñan eses problemas de susceptibilidade, de conservación do mesmo, pois, ahora aquí nos estamos aforrando.
Ademais, precisamente, permite ben feita un rexistro exacto dos petróglifos e outros gravados máis recentes como poden ser as inscripcións. Que a súa vez, mediante diferentes técnicas de posprocesado, digamos, en vez que temos o modelo 3D, e a través de diferentes softwares e diferentes técnicas, podemos conseguir, mediante filtros, resaltar moito mellor os motivos, os surcos que están presentes na rocha. Unha cousa importante, verdad, decir, con respecto á fotogrametría ou os modelos 3D, é que este tipo de técnicas non, digamos, que empregamos agora non son unha crítica contra as técnicas anteriores, sino que precisamente a fotogrametría é herdeira das mesmas. De acordo, o sea, ainda así temos que seguir contando cos traballos que se fixeron antes e comprobar. Dentro da fotogrametría hai diferentes técnicas, dentro do modelado 3D tamén, pero nos decantamos pola fotogrametría Structure from Motion, que é un pouco da que falou Marcos Martinón a mañán. Nos decantamos pola fotogrametría Structure from Motion fronto ao láser scanner basicamente porque ten un menor custo, digamos, o láser scanner, a verdad, que ten un custe bastante inasumible para o noso caso particular, e tamén porque o láser scanner conleva problemas de desplazamento, no sentido de que temos, para todos os que coñezades, que supoño que aquí seremos todos, o Monte Galego, cargar cun láser scanner para chegar ata unha rocha, pois é bastante incómodo, aparte de que conleva moito máis equipamento. E son moito máis caros se nos pasa algo. Da mesma forma, tamén preferimos utilizar a fotogrametría Structure from Motion frente ao RTI, que é outro tipo de fotogrametría máis coñecida e que máis se ten empregado, porque tamén ten menor equipamento, maior facilidade de desplazamento, un menor custo por ese menor equipamento, pero a diferencia fundamental pola que esta técnica non se empregou tanto en Galicia, digamos, é que a fotogrametría Structure from Motion permite documentar superficies de maiores dimensións e completamente irregulares, como tende a ser as superficies graníticas de Galicia. O RTI ten a obligatoriedade de estar de ter un trípode e non poder moverse a cámara, precisamente. Temos que documentar un área concreta, non podemos desplazarnos ao redor dunha gran rocha. Unha das vantaxes, dentro das varias vantaxes que ten os modelos 3D e a fotogrametría fronte aos métodos tradicionais, unha das máis importantes é que isto non conleva erros de reprosección. Que quere dicir isto? Pois o que podemos ver na imaxe de Díaz Andreu, que precisamente unha rocha, digamos, ten unha morfoloxía. Cando facemos un calco e o traspasamos a un plástico, a un frotás, estamos convertíndolo nun modelo bidimensional, nun modelo plano. No que a veces, como é o caso que se expón aquí de Díaz Andreu, cando comparamos un calco feito por un grupo de investigación con outro feito por outro grupo de investigación, o que pode pasar precisamente é que non se solapen ben, que está ese problema de que o pasar a poñer o plano non cadren ben os motivos e, portanto, podemos ter problemas a veces de erros de interpretación por culpa disto, de que, claro, pues, se este motivo está máis arriba, mellor podía significar unha cousa ou podía querer decir outro. Coa fotogrametría, cos modelos 3D, este tipo de problemas se eliminan. Non é agresiva, polos temas que comentábamos antes, que non exixe un contacto coa rocha directamente, permite unha maior democratización dos datos, no senso, por varias cuestións, de que calquer persona, digamos, nos mesmos, fronte a outros grandes investigadores que fixeron os calcos previamente, que dependendo da súa destreza e da práctica que eles tiñan, conseguían ver mellor ou peor os motivos, agora que precisamente o que fai os modelos 3D é que pode ser que calquer persona cunha boa base que controle ben os modelos 3D poda acercarse a estes motivos. Non existe tanta destreza como os motivos previos. E ademais tamén é máis democrática no sentido de que os modelos 3D poden compartirse libremente con outros moitos investigadores para que tamén poidan estudiálos, digamos. Podemos, sin ter que ir ao campo, podemos mandarlle ao noso colega, quizáis en Australia, este modelo para que ele tamén o estudie. Permite estudiar en gabinete os motivos. Isto é moi importante porque, a pesar de todo, a fotogrametría tamén exixe que, a pesar de que estudiemos en gabinete e o resultado que obtemos, moitas veces despois teremos que tamén, desgraciadamente, voltar a comprobalo en campo, porque moitas veces vamos a discutir se isto era un surco, se era unha diaclasa, e iso realmente, se non estamos en campo, non vamos a acabar de acercionalo, de certificalo. Compartir os datos, como xa mencionamos antes, axuda a resolver antigas polémicas, precisamente nese senso de que cando diferentes investigadores facían un calco,
moitas veces o que pasaba precisamente era que uns decían que existían unhas cousas, outros que existían outras, e agora o que nos dá o modelo 3D é o que hai realmente na rocha, que a veces estará máis ou menos complicado de ver. Por iso, precisamente, aínda que unha técnica máis obxectiva non está exenta de subxectividade, porque ao final nós temos que interpretar o que vemos no modelo 3D, e isto é moi importante. Non é a técnica definitiva, para decirlo de alguna maneira. Dentro desa maior democratización dos datos, de poder compartir os modelos, temos o caso precisamente do Castriño de Conso, un petroglifo que quizáis moitos de vos coñeceredes en Santiago de Compostela, feito por Manuel Gago, un de Saneiro de 2016, no que el creou este modelo, que está compartido libremente na rede a través da plataforma Sketchfab, pero o problema que ten é que a fotogrametría, como outro tipo de técnicas, digamos, ten que ser controlada. Hai que saber sacarlle o maior partido posible para así definir mellor os surcos. É como ser un bo fotógrafo, digamos, todos podemos facer fotografías, pero quizáis non todos sexamos fotógrafos profesionais. De todas formas, bueno, non estou tampouco querendo criticar o propio modelo, que é bo que se poidan compartir na rede, pero sí precisamente eses problemas de definición. Comparando o modelo cun modelo que temos feito nós, podemos ver precisamente como nesta imaxe que a nosa, estas dúas alabardas se poden observar perfectamente, mentras que aquí resultan moi complicadas, por non decir casi imposible algunha delas. Ademais, esta alabarda aquí abaixo estaría inédita, é unha arma nova dentro do Castriño de Conso, aínda que sabemos da súa existencia xa tamén polo colectivo Arrula, que deu parte dela. Esta outra zona de aquí tamén precisamente temos esta alabarda que aquí se miraría bastante ben, con estes surcos, incluso aquí estas letras máis contemporáneas, mentras que aquí precisamente se definiría moito peor, non está ben definido. Digamos, este é o problema que precisamente estamos falando de o control de facer a fotogrametría ben, para sacarlle o máximo potencial e resaltar realmente todos os surcos que existen na rocha, incluso en motivos que son visibles a plena luz do día, para todos aqueles que coñezades este petróglifo, como é precisamente os pelos, digamos, perdón, os surcos aquí deste escutiforme, ou aquí estes outros surcos que están bastante mal definidos, mentras que aquí podemos ver claramente como son individuais, incluso dentro do propio puñal podemos ver os surcos, algúns outros motivos por aquí. Digamos, hai que saber facelo, ten un proceso a fotogrametría que hai que controlalo, un aprendizaxe para poder sacarlle todo o partido posible, porque senón despois tamén estamos acumulando erros, digamos, hasta certo punto. Trouxemos varios exemplos de aquí, da zona do Barbanza, porque tamén supoñemos que varios dos que estades aquí va descoñecer moi ben estes casos, como é o do Casota do Páramo de Boiro, que aparte o ano pasado, neste mesmo encontro, foi comentado por Silvia Alfallé. Existe un grabado de López Cuevillas no ano 1929, outro, por exemplo, de González Ruibal no ano 2006-2007, e este outro que lle fixemos noso a fotogrametría, que a verdad que se parece máis o que fixo López Cuevillas no seu momento. Pero o interesante deste motivo non é tanto realmente este caso como o que falábamos antes do tema da subxectividade, de interpretar os datos. Esta rocha neste dolmen nos ve moi ben porque a verdad que cando fixemos o modelo nos pensamos que fixéramos unha descoberta impresionante, que era precisamente este pequeno antropomorfo aquí situado con este arco que nos parecía increíble que ninguén ata agora se dera conta da súa existenza. Como é posible que este cazador estivera aquí e ninguén se dera conta? Pensábamos que podía ser prehistórico ou máis menos histórico, pero, sin embargo, desgraciadamente, as nosas ilusións, hasta certo punto, se viron chafadas cando Víctor Barbeito, un dos organizadores daqui do Congreso, nos comentou que fora feito por un paisano hai 5 ou 6 anos. Alguén que foi ata ali, cun pico, o marcou, incluso lle pasou unha laca para facelo pasar por prehistórico, e claro, e agora está ali presente para toda a posteridade. Entón, por iso é o problema da subxectividade. Nos aquí estaríamos enganados realmente se non tivéramos o testimonio de Víctor, que nos falou de que é moi recente, digamos, de hai 5 anos. Traemos tamén este outro caso, que é a Pedra da Crava de Cubeliño, un dos petroglifos máis coñecidos, que aparte está sinalizado aquí no Concello de Boiro, que tamén precisamente foi documentado por López Cuevillas e Bouza Brei no seu momento. Falaban da existencia precisamente deste zoomorfo e abaixo que podía ser unha ave.
tamén Guitián Castromil e Guitián Rivera fixeronlle un calco no ano 2001, e despois o calco máis completo que contamos desta rocha está feito por Barbeito Pose no ano 2013, que documentou moitos máis motivos dos que se coñecían ata ese momento. E ahora que podemos ver aquí neste pequeno GIF, que se empezará a mover agora, espero, sí, é precisamente como ese postprocesado que podemos facer en laboratorio, aparte de xa resaltar os surcos, digamos, podemos facer a ilusión de iluminación artificial nocturna na propia rocha para que algúns petróglifos, digamos, algúns dos surcos, emersan, digamos, se miren claramente mentre outros desaparecen. Podemos recrear o que se fai con iluminación nocturna nas propias nas rochas co que se facían os métodos tradicionais. O resultado desta zona que fixemos con fotogrametría foi bastante interesante. Algúns dos motivos se definiron máis claramente que no calco precedente, aínda que digamos que estaba bastante ben feito neste sentido. Apareceu, por exemplo, bueno, digamos, este se confirmou que era un cervo, pero o interesante deste caso, a verdade que moi interesante, é que apareceron estes dous cadrados absidiais, dos cales este, quizáis, máis claramente, podería relacionarse cun tipo de motivos bastante descoñecidos en Galicia, que son os motivos tipo peñatú, que se coñecen poucos casos, como é do Tiro do Corno, outro precisamente en Porto do Son, e non moitos máis. Pero, como falábamos antes, temos que confirmalo ben, porque precisamente, como é un motivo tan extraño, hai que ter cuidado e leválo claramente. Digamos, unha vez que temos este calco, voltar a campo con el e comprobar realmente a existencia destes motivos. Pero non deixa de ser moi suxerente a posible existencia dun novo tipo Outeiro do Corno ou tipo Peñatú no caso da Pedra da Crava. Como estades vendo ata agora, a fotogrametría nos está permitindo un rexistro de non contacto coa rocha a diferencia deses métodos antigos. Este exemplo, que é un dos que xa mirábamos ao principio, que é un petróglifo afectado moitísimo polos incendios forestais, se acercamos se facemos un detalle, que esta é o que víamos ao principio, podemos ver que aquí debaixo deste do que queda desta figura é que aquí había un cervo, aquí estarían as súas patas dianteiras, as traseiras, e aquí estaría a súa cornamenta. Lamentablemente cos incendios se perdeu, agora simplemente podemos documentalo a partir dos antigos rexistros que se levaron hai anos antes de que os incendios se levaran a parte superficial da rocha. Se nos, pues, a través da fotogrametría podemos facer un novo calco que agora mesmo, se intentáramos facelo con estes métodos, sería inviable, porque o deterioro está tan avanzado que un mínimo contacto coa rocha significaría perder o pouco que xa queda deste motivo. Aquí tedes o resultado, que estarían, bueno, aquí estarían estes cervos, que xa se miraban nos calcos anteriores, aquí había outros, estes de por aquí, e aquí temos o cervo que estaría máis deteriorado. Vale. Así é como se ve actualmente. Este sería un dos calcos previos que se levaron, é dicir, este calco está feito mediante frotás, evidentemente antes de que estuviera completamente deteriorado, porque agora é imposible tocalo. De feito, non sei se aprecia, pero aquí se hai un anequiño dunha rocha que está intentando caer, polo tanto xa se acabaría perdendo parte da cornamenta que está aquí. E aquí tedes en detalle. Lamentablemente este cervo non se conserva a día de hoxe, polo tanto, si antiguamente tuviéramos a fotogrametría, se podría documentar agora, no futuro, podríamos ter máis información do que realmente os antigos métodos nos están dando, porque realmente os métodos anteriores son métodos planos, bidimensionales, frente a estes que son tridimensionais e nos permiten ter, por exemplo, o que vendría sendo a profundidade do surco. Ademais, iso se pode compartir en diferentes plataformas, e o que permitiría aos investigadores a día de hoxe é poder ter maior información da que un antigo método nos está dando. E, polo tanto, tal e como está a día de hoxe este petroglifo,
evidentemente os antiguos métodos quedarían descartados porque implicaría a pérdida total e absoluta de este motivo porque o deterioro está xa moi, moi avanzado. Despois, a fotogrametría tamén nos permite axudar a solventar antiguas disputas que como unha que está xerada neste petróglifo do Outeiro do Corno, que está en Teo, preto de Santiago de Compostela. Nos estivemos facendo aquí a fotogrametría, ya fixemos a toda a superficie que está desvendo aí, e nesta parte de aquí non documentamos absolutamente ni un solo motivo, polo tanto nos vamos a centrar nesta parte central, que é onde antiguamente os investigadores xa fixeron calcos. Ben, no 2004, os investigadores realizaron un calco no que se pode ver un zoomorfo, un ídolo tipo peñatú, un puñal e aquí arriba unha combinación circular incompleta e algún surco indeterminado. No 2006, o investigador Manolo Santos Estevez dixo que el estivo vendo este panel, é dicir, este petroglifo, e dixo que había máis armas das que realmente os investigadores inventariaran. Pero, lamentablemente, este investigador non nos deixou un calco para poder corroborar donde estaban esas armas. Por lo tanto, os investigadores, anos despois, concretamente no 2011, voltaron a facer o calco para corroborar que realmente non había máis armas. De feito, estuveron tanto polo día como pola noite con luces nocturnas documentando toda a rocha para que realmente non lle quedara ninguna zona por ver e non se lle escapara ninguna arma. E o resultado foi que siguen conservando o zoomorfo, o ídolo, o puñal, pero a parte superior onde está a combinación circular a eliminar. Nos fixemos a fotogrametría e realmente podemos corroborar que non hai máis armas de como se creía, ou bueno, como o investigador Manolo Santos Estevez creía. E podemos ver que realmente... Que realmente aquí temos o zoomorfo que les inventariaron, que posiblemente poda ser un cabalo porque ten unha cola mesta que iría por aquí. Estaría o ídolo e o puñal, que é algo que sí que non teñen registrado os investigadores anteriores, e que aquí se lleve un surco que podría ser unha hebilla. E despois, no 2011 eliminaron a parte, bueno, estes motivos que están na parte superior da rocha, e realmente o que sí estaría, non sería esta combinación circular, pero sí habría un cadrado que, aínda a previos estudios, podría ser como unha especie de prova para que o ídolo que se faría aquí abaixo. Despois, por que non pasa? Aí. Despois, para xa ir rematando, posiblemente moitos de vos coñeceredes esta técnica denominada Estren, que últimamente as noticias se fixeron bastante eco dela, é unha técnica de prosprocesado. Esta técnica o que nos permite e o que pudistes ver nos periódicos é exaltar os surcos. Aquí vos traio un detalle, aquí así sería como se toparía a pedra hoxendía, e tras este prosprocesado se ven que os surcos realmente están moito, moito máis exaltados e evidentemente se ven mellor. Pero, tal e como dixo Benito antes, hai que ter moito cuidado na interpretación unha vez teñamos ese modelo, porque hai determinados surcos que o mellor realmente non é un surco, sino que pode ser unha fractura da rocha, pode ser unha diaclasa ou outro tipo de cousas. E vos traio aquí un detalle, porque realmente... Moitos, non digo todos, pero sí a maioría das persoas comentaban que realmente as combinacións circulares se saltaba moi ben, se podían ver moi ben, pero realmente a fotogrametría tamén requere certo estudio en gabinete, estar horas vendo este motivo, ver que con diferentes, bueno, como viades no GIF, as luces que nos permiten xogar con as protuberancias, os diferentes prosprocesados tamén nos permiten ver todos os motivos. Por lo tanto, non sei se agora estaré desvendo, pero aquí tamén hai un cervo, no que aquí estaría a cornamenta, aquí estaría a cabeza,
por aquí iría o lombo, os cuartos traseiros e aquí as patas dianteiras. Por lo tanto, es decir, a fotogrametría tamén requere de certo estudio e certa destreza para interpretar e ver correctamente os modelos extraídos. Bueno, por último, comentarvos que para todos aqueles que desexedes quizáis pois a profundizar un pouco máis nos bellos métodos de rexistro ou nos novos, dentro de dúas semanas en Campo Lameiro se vai facer o primeiro curso formativo sobre estas problemáticas. E nada, simplemente decirvos que moitas gracias pola vosa atención, a verdad, é un placer estar aquí, queremos agradecer novamente á organización. E se tendes calquer pregunta ou calquer cuestión, despois abaixo pois podemos falar. Moitas gracias.